Lisa. Cando desperta, Troti e desperta atravesando o cadro. Loti espeitou en un museo. Vi moitos cadros. Empezou a chorar. Chorou porque decatouse de que robaron un cadro. Troti decide investigar o roubo e de súpeto atopa unhas pegadas. Aí está o cadro. As pegadas a levaron ata un autobús do colexio Cruz Budiño. Troti subiuse ao autobús e de súpeto o autobús acendeu e púxose en marcha. Chegou a unha escola chamada CEIP Cruz Budiño. Cando se quiso dar conta, o cadro desaparecera de novo. Troti entrou ao patio e atopouse cos nenos e nenas de terceiro. Lle preguntaron: "Que fas aquí?" "Estou a buscar un cadro. Poderíadesme axudar, por suposto?" Troti e os de terceiro foron á biblioteca en busca da axuda dos de cuarto. E unha vez alí, preguntáronlles: "Vistes a alguén con cadro?" "Sí, pero marchou correndo." Cando ían marchar, atoparon unha pista que dicía: "O cadro está roto en pedazos. A vosa misión é atopar as pezas por todo o Budiño." Todos xuntos foron ao pabillón e encontraron unha máquina do tempo que empregaron para descubrir onde o ladrón escondera as pezas. Despois de atopar todas as pezas, foron á clase de quinto porque estaban facendo un obradoiro co artista Aroa Outón. Ensináronlle as pezas que atoparon e Aroa axudoulles a reconstruir o cadro, pero cando tiña todas as pezas xuntas... O cadro empezou a brillar e abriuse un portal que os levou ao obradoiro de Leonardo da Vinci xusto no momento no que pintaba o cadro. Chegaron e os nenos e nenas de sexto xa estaban alí, no seu obradoiro de Florencia. Leonardo estaba pintando a Mona Lisa e os seus axudantes eran os da clase de sexto. Resulta que coa máquina de tempo de Troti viaxaran ao pasado, a Italia, e todo para coñecer a Leonardo da Vinci e a súa obra. Como o axudaran, Leonardo regaloulles o cadro e agora a Mona Lisa xa non está no Museo Louvre. Está no colexio de Budiño. Fin.